Traballa ás escuras na cafetería dun hotel de Ourense cun obxecto punzante e a lanterna do teléfono móvil. Con esas precaucións, esa ferramenta abre a caixa e colle os cartos sen importarlle estar diante da cámara de seguridade. E non se conformou cos cartos, levou máis cousas. También se llevó los teléfonos de aquí de la empresa y unas cosas de la cocina también. Electrodomésticos, sí, una freidora. Y también se llevó los vinos más caros y el whisky también se lo llevó más caro. Boas tardes, venres 24 de xullo, véspera do Día de Galicia. Tampouco dan feito as cámaras de seguridade de algúns negocios do barrio dos Mallos na Coruña. Vexan. Neste Ultramarinos entraron roubar 3 veces nos 5 últimos meses. Os ladróns van polos cartos, pero como ven, tampouco son mirados co xénero. No negocio están fartos. A verdade é que estamos bastante hartos da situación do barrio, porque case todos os días algún problema, senón robos en tendas, nos garaxes, destrozos en coches. Os vecinos a verdade é que están bastante preocupados coa situación. Un loco perdido con un todo terreno e a policía detrás, seguindos, colle el, había aí como unha señal, giran a la izquierda, tiran hacia Par de Rubias y el tipo tira a la policía detrás, va él, da marcha atrás con el coche, le machacó el coche y la policía quedó ahí y él escapó. Alarma no concello lugués de Sober a causa duns supostos disparos por parte dun veciño. Varios residentes de Sistindo Mato alertaron a Garda Civil ao escoitar o ruido. Os axentes desprazáronse ao lugar e reduciron o home. Polo de agora non localizaron ningunha arma. Investígase que é o que puido suceder. Os veciños de Sistindo Mato escoitaron unhas detonacións no propio pobo, puxéronse en contacto coa Garda Civil porque pensaban que había sido unhos disparos dunha escopeta ou dunha pistola. Estánse facendo as averiguacións correspondientes e todo parece indicar que foron unhos petardos, que xa se escoitaron tamén as mesmas detonacións o día do partido da final da Copa do Mundo. Primeira parada do Galicia Noticias en Baralla. O accidente dun camión este xoves na A6 obrigou a cortar alí a vía en ambos sentidos. O tráiler cargado de vacas bateu contra outros vehículos e quedou emborcado sobre un turismo. Xavier, contanos, retomouse xa a normalidade nesa vía? Pois aínda non, segue cortada a circulación na A6 cos desvíos previstos pola DXT que derivan cara a Nacional. Prevese que sexa esta tarde, cando por fin se poida reabrir, porque este aparatoso accidente, como recordabas, deixou ademais 2 persoas feridas e as tarefas de retirada do camión foron de gran complexidade. Aínda non está por reparado por completo o gardarraíl, por lo que a autovía, como dicíamos, permanece cortada, o tráfico desviado a través do municipio de Baralla e, polo menos, ata ben entrada a tarde, non se reabrirá. Desesperada di estar unha comerciante do barrio coruñés dos Mallos a que lle entraron roubar 3 veces nos últimos 5 meses, pero non é a única. Os veciños falan tamén da inseguridade que hai na zona dos roubos continuos que sofren nos coches e mesmo polo día, cando van pola rúa. Nestas imaxes, gravadas pola cámara de seguridade deste Ultramarinos dos Mallos, vese o ladrón collendo varias chocolatinas tras comprobar que non había cartos na caixa rexistradora. Siempre con unha piedra. Esa pedra mesma que utilizaron para forzar o garaxe, atiraron contra a ventá do local, romperon. Por coger otra caja de chocolates, se olvidó el cajón. El daño que nos hace estas personas, Cristal, el seguro ya no me va a querer, fijo. E foi presuntamente a terceira vez que o mesmo delincuente entraba a roubar neste negocio. La primera vez presenté denuncia, fuimos a juicio, me dijeron que estaba detenido, pero cuando yo me presento a juzgado, este hombre me esperaba en la puerta, diciéndome que no declare que me iba a entrar más veces, y lo está cumpliendo, porque yo estoy convencida que es el mismo. Y estoy indignada porque me han robado, porque es la tercera vez en este año, pero lo que estoy pidiendo es seguridad. E como a ela, outros comerciantes e tamén os veciños do barrio. Andan un par de mulleres tamén acecho así de señores maiores e demás. De hecho, a uno dos clientes hace un par de meses le robaron la cadena. A moita xente, eu xa non traigo nada, veñen por atrás e che levan e listo. Teño un tío que le robaron unha pulsera de oro.
unas chicas, a una le robaron el móvil, tuvieron que ir por otra parte porque iban detrás de ellas. Os que entran nos coches, entran no garaxe privado, non hai... Eu chego a casa e xa pecha a porta. Sí, sí. Hombre, claro, como non vas a ter medo. Falta policía de barrio, falta policía, falta seguridad, falta, como le dice, un poquito de ¿cómo le llaman?, de respeto á xente. Queren que o barrio volva a ser o de anos atrás e por iso non desbotan saír á rúa para que os escoiten e exixir máis vixilancia. Entrou roubar nunha cafetería e todo quedou perfectamente registrado polas cámaras. Aconteceu nun establecemento de Untes en Ourense, onde os ladróns conseguiron un botín duns 6.000 euros. Di o propietario que a tranquilidade coa que actuou fai pensar que non era o seu primeiro roubo. Foi a madrugada do martes cando asaltaron este hotel-restaurante en Untes. Leva pouco máis dun mes con nova xerencia, pero semella que os ladróns xa o tiñan no seu punto de mira. Subió por esas escaleras, aquí, llegó aquí a la terraza y forzó aquí la entrada esta de aquí, eso de allí, ¿sabes? Y por ahí entró. E unha vez dentro, tomouno con calma. Colleu os cartos da caixa registradora e da máquina de tabaco, os viños e licores máis caros, algúns electrodomésticos da cociña, os teléfonos móviles e mesmo un altofalante que utilizaban no salón de eventos. Tiene que ser alguien profesional porque entró tranquilamente, se tomó el tiempo que él quiso y todo. No, lo hizo con su tranquilidad, ¿eh? Semella que o ben non lle importaba ou non se decatou da presenza das cámaras de seguridade. O caso é que todo quedou perfectamente registrado. El tipo, no sé qué le pasó, pero quedó registrado en las cámaras y bueno, ya ahí con eso ya la policía está trabajando en eso y bueno, esperemos que lo capturen ya. O restaurante e a cafetería funcionan durante o día dende hai un mes e están a piques de abrir as primeiras habitacións do hotel. Por iso, todo estaba pechado pola noite. Mais adiante, di, será diferente, pero polo de agora pensan que é mellor extremar as precaucións, tanto eles como seus veciños. Están sorprendidos con lo que pasó y van a estar, me imagino, más atentos y que esto sea para que ellos también tomen sus cuidados, que tener cuidado porque a veces uno se confía mucho, pero bueno, nunca sabe uno lo que va a pasar. Confían en que as imaxes sirvan para dar canto antes co autor do roubo. Calculan que o botín ascende a uns 6.000 euros. O xuízo polo naufraxio do Villa de Pitanxo na Audiencia Nacional xa está máis preto. Tras o auto de apertura do xuízo oral, o capitán do pesqueiro e os armadores sentarán no banco dos acusados. Impútanlles 21 homicidios polas mortes dos mariñeiros falecidos en Terranova. Tamén se enfrontan a unha fianza histórica de 44 millóns. As familias das vítimas confían en que se faga xustiza. De seguida estamos con elas aquí, no Galicia Noticias. A Garda Civil solicita ao xulgado o comiso deste vehículo logo de que pillaran o seu propietario conducindo co carné retirado por 13ª vez. De feito, está sen permiso dende o 2014. Nesta ocasión, ademais, deu positivo inicial en consumo de drogas, un resultado pendente de confirmación en laboratorio. O condutor en cuestión é un veciño de Mugardos de 48 anos. 2 policías feridos e un home fuxido. É o saldo dunha perigosa persecución onte en Salceda de Caselas. O condutor escapou e finalmente acabou golpeando marcha atrás o vehículo da patrulla local. Son as imaxes que circulan polas redes sociais e os grupos de WhatsApp de Salceda de Caselas. Unha espectacular persecución policial que se iniciaba coa fuga dun condutor que se negou a parar cando lle pediron os axentes da policía local. Despois de percorrer varias rúas a gran velocidade, acabou impactando marcha atrás co coche da patrulla e deixou 2 axentes feridos. Un loco perdido con un todoterreno e a policía detrás, seguindo, e colle el, había aí como unha señal, giran a la izquierda, tiran hacia Par de Rubias, y el tipo tira a la policía detrás, va él, da marcha atrás con el coche, le machacó el coche y la policía quedó ahí y él escapó. O conductor de 34 anos e veciño de Salceda xa foi identificado e conta con varios antecedentes policiais. A Garda Civil desplegou un operativo especial na zona para dar con el.
Es de aquí, los padres son unas bellas personas, la madre y el padre. Él tiene una hijita, está separado y yo no le puedo decir mucho. Yo sé que los padres son de una familia maravillosa, pero él... Os dous axentes da policía feridos no sinistro xa se recuperan na casa do golpe. Alarma no lugar de Sistindo Mato, en Sober. Os veciños avisaron a Garda Civil asegurando que escoitaran uns disparos. Houbo un gran dispositivo policial, pero cando registraron a casa do veciño de onde procedían, non atoparon arma ningunha. Si tiveron que reducir o home que opuxo resistencia aos axentes. Hai aberta unha investigación. En Sistindo Mato, en Sober, hoxe respiran tranquilos despois dunha tarde tensa. Hai moito desconcerto sobre o acontecido nas últimas horas. Os veciños aseguran que oíron varios disparos, identificaron de onde procedían e avisaron á Garda Civil. Na aldea despregouse un amplo dispositivo policial con varias patrullas movilizadas. Rexistraron a casa, pero os axentes non deron coa arma. Daron unhas detonacións no propio pobo, puxéronse en contacto coa Guardia Civil porque pensaban que había sido unhos disparos dunha escopeta ou dunha pistola. Estánse facendo as averiguacións correspondientes e todo parece indicar que foron unhos petardos, que xa se escoitaron tamén as mesmas detonacións o día do partido da final da Copa do Mundo. Si houbo que reducir o home, estaba atrincherado na casa e opuxo resistencia. Os veciños aseguran que é conflictivo, ao parecer ten unha enfermidade mental e xa ten protagonizado outros incidentes. Sempre máis o susto, non? Veu bastante Guardia Civil, entonces tamén houbo a través das redes sociales bastante revuelo. Tras reducilo, o home foi trasladado ao hospital e ali segue. Os veciños piden que lle dean a atención sanitaria que precisa. A Garda Civil abriu unha investigación. As familias das vítimas acollen con esperanza a decisión da Audiencia Nacional de abrir xuízo oral pola traxedia do Villa de Pitanxo. O capitán e 2 directivos da Armadora sentarán no banco dos acusados. A Audiencia Nacional acordou enviar a xuízo o capitán do Villa Pitanxo, o administrador da Armadora e o subdirector de frota. Impútalles 21 delitos de homicidio por imprudencia grave e un de lesións imprudentes con outro contra os dereitos dos traballadores. Supón un paso importante, pero un paso de cara ao xuízo, porque se finaliza pois a fase de instrucción, de investigación, de probas para que sexa unha sentenza xusta e que por fin podan descansar os 21 fallecidos. O xuíz citou o 28 de xullo os 3 acusados para entregarlles o auto de apertura de xuízo oral, co fin de acelerar a tramitación do procedemento. As familias das vítimas agardan que se faga xustiza. Esperemos que todo salga perfectamente. Somos unha familia, todos unidos, e que esta desgracia non volve a pasar nunca máis, nunca na vida máis. E por unha pouca avaricia non podes matar a 21 persoas. Mira, nosotros hemos pedido justicia desde el momento 1, tanto para que bajen el robó cuando pedíamos, que fue al año, y ahora con la justicia. Yo creo que sí, lo que esperamos es eso, desde que nos enteramos de que todo era mentira. Yo creo que se va a hacer justicia. Lembran a importancia das probas que conseguiron e do testemuño do terceiro supervivente, Samuel Cuesi, e esperan unha sentenza xusta que dignifique a morte dos seus familiares. Esta noite, por exemplo, cos fogos destas 23:30, pois é un momento propicio tamén, porque se ti tes a carteira no peto de atrás, pois empezaste a arrimar aí a xente, o que, bueno, normalmente os piqueros que se chaman, porque fano con 2 dedos simplemente, ti non te enteras do que te está a pasar. Familias de Coruxo en Vigo están indignadas pola invasión de velutinas que padecen procedentes dun niño que estas construíron na propia terraza dunha das casas, onde viven prácticamente encerrados e temen por un dos nenos con alerxia. Non entenden por que non lles van sacar o niño despois dun mes de chamadas. Levan un mes convivindo á forza cun habitante perigoso, un niño de velutinas que estas construíron na terraza dunha casa familiar en Coruxo, Vigo. Unha invasión de avespas asépticas que está chegando a outras vivendas. Viven coas portas e ventás pechadas e ali estivemos.
Yo estoy desquiciada de los nervios porque todos los días por la entrada me aparecen un montón de ellas y tengo que estar cerrar las puertas, que está toda mi casa cerrada, no se puede abrir, y tengo que estar echando flis y tengo que andar escondiéndome de ellas. Y esto no puede ser. Yo tengo niños pequeños y vienen para aquí y tenemos que escondernos y cerrar las puertas. Tengo un nieto que me va a venir ahora de Barcelona y está malito. Entonces el niño no puede andar así, lo tenemos que tener encerrado porque si le pica tiene problemas. A primeira reacción foi que pensei que non había ninguna, porque miña muller dixo, pon unha trampa que pode haber algunha, puxena, e foi cando me di cuenta que empecé a encher botellas delas. Como fixeches a trampa caseira? Fixena con cerveza e con que era outro? Con cerveza e azúcar. Están indignados porque non entenden que non veña a sacar o niño da súa casa e a situación agrávase coa chegada dun neno alérxico e o temor a non poder sair e entrar con normalidade. Ela está esperando, leva cantidad de chamadas, que as ten que pagar algunhas delas, según me dixo ela, leva cantidad de chamadas, chamou a cantidad de sitios e de momento non ten resposta ninguna. E agora que va a volver outra vez el calor, que hago? Marchamos para un hotel, lo van a pagar ellos. Esto es horroroso. As familias afectadas que se senten indefensas seguen a poñer trampas caseiras entre susto e susto. Arranca hoxe unha fin de semana das sinaladas no calendario festivo do verán. Haberá que mirar o ceo a ver se o tempo respecta a festa, pero polo demais hai moito onde escoller. Vexan como ven de cargada a axenda. A festa xa invadiu as rúas de Santiago para celebrar o Apóstolo. Son 10 días de festexos e esta noite unha das máis agardadas. Ás 11:30 os fogos artificiais volverán iluminar a cidade. E máis alá da cidade, esta fin de semana as festas polo Santiago multiplícanse por toda a xeografía galega. Pasas rúas, tardeo, verbena e churrascos son o menú para celebrar o Apóstolo no Burgo, en Culleredo. Na Arousa será día grande tamén no Carril, que celebra as festas patronais. En Ourense están festas o barrio da Ponte e se queren verbena das gordas, as festas da Somoza xuntarán esta noite a Panorama e a París de Noia. E se o que queren é gozar da nosa gastronomía, tampouco se acaban as opcións. Van varias ideas. Celebran o sabor das navallas na Illa de Arousa, as xouvas en Rianxo, haberá peixe espada na Guarda, carneiro o espeto en Moraña ou festa do chuletón en Maside. Tamén podemos viaxar no tempo. A cidade bella da Coruña celebra os 30 anos da Feira das Maravillas e hoxe arranca tamén o mercado medieval en Corcubión. En Novicedo celébrase a romaxe vikinga, con desembarco, batallas, torneos e espectáculos na praia de Area Grande. E xunto á xenda das festas, a dos festivais. Esta fin de semana volve o Morriña Festa a Coruña con Juanes e Manuel Turizo de cabezas de cartel. Europe serán o prato forte do Son do Mar en Meaño. E celébrase unha nova edición de 17 graus, o festival que xunta na Ribeira Sacra música, viño, gastronomía e paisaxe para gozar da fin de semana. Xa escoitaban, estes eventos como o dos fogos desta noite en Compostela son un atractivo para os piqueros, o que coñecemos tamén como carteiristas. Hoxe pola mañá, nun percorrido por Compostela, puidemos comprobar como ás veces lle lo poñemos ben fácil. Reparen na muller do vestido azul, bolso aberto saindo da Praza do Obradoiro. Que hoxe tivo tan fácil en plenas festas do Apóstolo? Se um descuido meu de trazer a mala aberta no meio de uma zona que agora há muita gente, hoje já vou ficar um bocadinho mais com ela agarradinha. Aproveitan son esas aglomeracións esta noite, por exemplo, cos fogos, empezaste a arrimar aí a xente, o que, bueno, normalmente os piqueros que se chaman, porque fano con 2 dedos simplemente, son capaces de sacar a carteira. Están os piqueros e están los falsos peregrinos, que es decir, vienen dos, uno te da la cháchara y el otro por detrás ten manga. Son los falsos peregrinos y de esos hay muchos. Ela que levanos na Praza da Quintana distingue o sol lonxe. Normalmente por las zapatillas, que vienen limpias. Ollo con esta outra modalidade algo máis sofisticada. O furto do amor, que se chama, que ven alguén e che abraza, e aproveitan nesa aperta para sustraer normalmente un collar que poda levar de ouro. Son os furtos máis comuns, os que aproveitan cada despiste.
Precisamente lo del móvil, que sientes como que te tocan y en el momento te echas mano y ves como una persona intentaba llevárselo. Eu son unha despreocupada con os bolsos, eu vou sempre con todo aberto, os móviles nos bolsillos, dos pantalóns, todo, e nunca me lembro, ás veces chega un momento en que digo, espérate, onde é que están as miñas cousas? Bueno, y yo normalmente cuando vienen con el móvil por detrás las niñas, quitar eso nuevo de ahí. Evítalo é cuestión de sentido común, pero hai que ver como nos relaxamos, máis aínda estando de vacacións. Ixes o teléfono móvil enriba dunha mesa, a carteira no peto de atrás, se temos un bolso, xirar o bolso hacia diante, podemos poñer as mans diante do bolso, estar un pouco atentos, non deixar nada no chan. Non é tanto o que levan como a carraxe que deixan, cambio de tarxetas, de documentación e un recordo amargo do que se prevía como un momento de festa. Esta noite nos fogos lembren ollos no ceo e carteira e móvil a bo recaudo. Veñen visitarnos de moitos puntos de España e de todo o mundo, pero unha das actividades preferidas dos turistas en Galicia é ir mirar e mercar o noso afamado peixe e marisco. Queren saber que máis lles chama a atención? Entramos no mercado de Pontevedra e así nos lo contaron. Moitos andaluces, pero tamén de Madrid, Francia, Estados Unidos, os turistas veñen mirar a nosa pesca, como se traballa, pero tamén a mercar e probar as que consideran delicias do noso mar. Hoxe, no Mercado Municipal de Pontevedra, comprobámolo. O percebe algo que leva un pouquiño porque lle teñen medo, pero acaba lle gustando e acaban vindo a coñer máis. Fascinados por la obra de la venta de la pesca y digamos la maniobra y el arte que estamos viendo en las señoras que están pelando y preparando la pesca, increíble. O primeiro que che buscan é o marisco, e entre eles buscan como locos o percebe. Pregúntanche polo percebe, pregúntanche polo camarón e pregúntanche pola centola. Saben como se come? Non, non, eles preguntan. O único que saben como se come, sabes que é o pulpo. E para comprar gambas e talvez dorada. Sí, ver también de dónde es, porque es de la ría de aquí. Bacalao, we have bacalao in Australia. Algúns veñen coñecendo os exemplares máis afamados e outros tamén están interesados en aprender a cociñalos. Os preferidos son percebes, gambas, volandeiras ou polvo e preguntan moito pola orixe das pezas. Mesilón, un puñadiño de percebe, algo de cigala. Venimos aquí, nos gusta mucho los zamburiñas y las almejas y los mejillones, lo típico aquí de Galicia. Y más también nos gusta nomás mirar todos los pescados diferentes y eso que no, de donde somos nosotros no se ve mucho. O que máis me sacan das mans é isto, pero o que máis piden é outra cousa. É o camarón, pero que é moi imposible. Os turistas contannos que o que máis admiran é a calidade e variedade dos produtos, pero tamén lles gusta entrar nas prazas e ver a vida que hai nelas. Embora no Concello de Pontevedra os xabarís volveron facer das súas. Desta vez deixaron completamente arrasada unha leira de miño que estaba a piques de ser recollida. Os propietarios denuncian que xa é o terceiro ano que lles ocorre e que xa non saben que facer para protexer as colleitas. Alfonso comezou a plantar o millo no mes de marzo. A tan só unhas semanas para recollelo, os xabarís arrasaron con todo. Eu plantei no mes de abril, e logo xa tes un mes de ventaxa. E plantei coa idea desa, dixen, bueno, planto no mes de abril, e xo apaño antes, e logo, cando veño a jabalí, xa está apañado. Veu-me a apañar eu xa. Alfonso lamenta a perda económica e, sobre todo, o tempo e o traballo que dedicou nesta leira a carón da súa casa na parroquia de Bora. Sobre 600 euros marcharon xa ao Jareto. En que? En semillo, esterco, labrar, fresar. E pois un meu traballiño que non conta. Aseguran que ver a finca arrasada lles produce unha gran impotencia, especialmente porque non é a primeira vez que lles ocorre. Xa sofriron ataques dos xabarís o ano pasado e o anterior. É para chorar, ou máis que para chorar. E era a cosecha do millo que tiñamos, e agora que quedamos sin nada, é moi triste. Moi triste. É traballar el solo porque eu non podo. A situación repítese noutras leiras da parroquia. De feito din que os xabarís campan as súas anchas pola zona. Sí, ás 4 da mañá así pola finca ou pola finca pola carta adiante. Andan por aquí. Andan por aquí todo.
Son varios. Sí, debe ser a nai e os críos. Embora cada vez son máis os veciños que deixan de sementar millo porque saben que acabarán perdendo. Marchamos, quedan xa co Telexornal e Marta da Riba. Grazas por estaren sempre aí. Feliz fin de semana.